boa tarde a todos e a todas. Nunca escoitara esta aula tan silenciosa, porque é unha aula inmensa que vai desde aquí, desde a miña casa, a todas as vosas. Porque sí, o máis importante neste momento é o hashtag eu fico na casa. Pero por iso non vamos deixar de traballar e non imos deixar de traballar nas nosas clases de lingua e literatura galegas. Nalgúns casos enviarei vos vídeos como este que repasan contidos teóricos, incluso algúns deberes que creo que tedes que ter feitos, pero que non nos deu tempo a ver na clase, e noutros enviarei vos algúns exercicios que podades facer por internet. Non vos preocupedes que vos irei dando as indicacións. Entón, que é o que imos facer hoxe? Hoxe imos falar de poesía social e poesía intimista, e imos ver as características delas que se cumpren naqueles dous poemas que leváchedes para analizar na casa. En canto á poesía social, traballaremos co poema Ter fillos en patria, e en canto á poesía intimista, traballaremos co poema A miña avoa. Entón, dunha maneira rápida e simple, nós xa vimos na nosa clase que a poesía era, no fondo, a letra da música que habituaba a ter ritmo, que en moitos casos tiña rima, e incluso vimos aquilo das sinalefas, se vos lembrades, de como había algunhas cancións que non encaixaban sin facer sinalefas, e que as sinalefas non eran só unha licencia que temos para contar versos. Entón, que buscamos habitualmente coa poesía? Causar emocións. Pero, e no caso da poesía social? No caso da poesía social, pretendemos transmitir valores. A poesía social é a que denuncia aspectos negativos da sociedade. Por iso se chama tamén poesía comprometida, porque é unha poesía comprometida coa sociedade. Así, o poema na poesía social é unha forma de protesta e trata temas que son problemas do ser humano. En moitos casos, na poesía social, vemos como se nos fala da pobreza, da fame, da explotación laboral, da falta de direitos, da falta de liberdades, da desigualdade entre as persoas. E en canto ao contido, o máis importante nesta poesía é o contido, en moitísimos casos máis importante que a forma. O importante é o que se di, a mensaxe. E para iso, a poesía social emprega unha linguaxe sinxela, sen moitas metáforas, en moitos casos con comparacións moi simples, e a veces os poemas contan acontecementos reais ou imaginarios, pero que podemos entender como unha historia. Na literatura galega, a poesía social aparece xa na Idade Media, pero sobre todo intensifícase no século XIX, no Rexurdimento. Rosalía de Castro, Curros, Manuel Curros Enríquez, eles fan poemas nos que se nos contan a miseria que vivían os labregos e os mariñeiros galegos neses anos e como esta miseria os levaba á emigración, a ter que sair das súas casas e a traballar moitas veces explotados. Iso é o que fai fundamentalmente esta poesía. No século XX, esta poesía, a poesía social, a poesía comprometida cos problemas das persoas, volve a aparecer e, sobre todo, motivada pola traxedia da Guerra Civil, coas injustizas, coas asesinatos, coas persoas represaliadas, e o seu máximo expoñente será Celso Emilio Ferreiro. Con isto, solucionamos a teoría do tema, pero agora imos ver como podemos aplicar a un exemplo concreto, a ese poema noso Ter un fillos en patria. Vou ler o poema, que o teño aquí no libro, e ademais vou colocar aquí, na metade da pantalla, para que o poidades seguir con máis facilidade. Dádeme un segundiño. Ter un fillos en patria. Ter un fillos en patria, sen fogar ningún, morto nun brazado de area. Parir fillos sen nome, para enterralos no mar, entre costas de ningures. Fillos mouros da friaxe e da noite, da fame e das pateras. Fillos. Supoño que, simplemente lendo, xa veríades moitas das características das que falamos. Pero é clarísimo que este é un poema de denuncia, porque de que fala?
O poema fala da fame en África, da morte dos emigrantes no mar, especialmente dos nenos. Fala dun problema. Estános dicindo que hai nenos que teñen que vir coas súas familias en pateras atravesando o mar en condicións perigosísimas para chegar desde a fame de África á riqueza do primeiro mundo e en moitos casos para ser explotados alí. O poema, como vedes, é un testemunho porque nos conta unha historia. Estános falando dese neno que monta nunha pratera e morre. E para que nos dá ese testemunho? Para concienciarnos como sociedade. O tema será a morte, a pobreza, a fame, a injustiza. Vedes que está denunciando moitas cousas na morte dese neno. E como o fai? Faino con unha linguaxe moi simple. O verso é libre. Vedes que non hai, se vos fixades no texto que tedes aí en pantalla, vedes que cada verso ten unha medida e que non hai rima. Por que? Porque, como vos decía antes, o importante nesta poesía é comunicar. É o que se nos di, é que sexamos conscientes de realidades inxustas e que doen. E entón, o que busca é facelo a través dunha linguaxe simple. Por que? Porque o poeta, a poeta, interésalle que o maior número de persoas a entendan, que poidan o maior número de persoas comprender estes problemas. Se vos fixades, nesa linguaxe simple fálasenos dun brazado de area que simboliza unha praia, pero que esa praia, ese oquiño no que o neno morre, é tan pequeniño como un brazado. Por que? Porque ese neno é pequeno e cabe nun brazado de area. Hai algúns outros artificios literarios, como cando se nos di parir fillos en nome. Pero parecevos complicado? Por que nos di que as nais paren fillos en nome? Porque se eses nenos que veñen nunha patera e que acaban morrendo do mar non teñen nome, é porque nós non llo damos, porque non lle deixamos a sociedade occidental, a súa nai, a oportunidade de darllo. É un neno que non chega a ser un home, é un neno que non chega a ter un nome, unha nena que non chega a ser unha muller, unha nena que non chega a ter un nome, que é un número de todos eses nenos, nenas, homes e mulleres que cada ano morren no mar Mediterráneo ou nalgúns puntos do Atlántico intentando cruzar desde África a Europa. Dinos que está entre as costas de Ningures. Onde será Ningures? Ningures é ese mar que aínda non é a costa andaluza, nin a costa portuguesa, nin a costa italiana, non é ningún deses destinos de Europa aos que se chega desde África buscando unha vida millor. É Ningures, e no fondo estános dicindo con ese Ningures que non lle importa a ninguén. E fálanos dos nenos mouros, das súas peles oscuras pola friaxe, pola noite, pola fame, polas pateras. Estános falando desas peles escuras que se volven así cando se morre. E se vos fixades, o último artificio literario que ten é ese verso que pon fillos e sigue con puntos suspensivos. Ese fillos con puntos suspensivos no fondo demostra que hai detrás da voz unha pena, pero tamén cos puntos suspensivos estános querendo decir que hai unha dor que se repite, que non será só ese neno, que serán eses nenos e outros. Entón, para que teñamos moi clariño, a poesía social sirve como ferramenta de denuncia. A poesía social danos testemuña de cousas horribles que lle pasan ao ser humano. Ten entre os seus temas a morte, a pobreza, a fame, a injusticia, como a que fan que este neno veña desde África a Europa buscando un mundo mellor. E ten unha linguaxe moi simple. Como vedes, aínda que tuvemos que tocar esas pequenas cousiñas, non é difícil de entender. Se no voso pequeno comentario había varias destas características, teredes feito un bo traballo. Imos agora polo seguinte. E continuamos. Se ata agora estábamos a falar de poesía social, falaremos agora de poesía intimista. Hai moitas maneiras de expresar sentimentos,
Hai moitas maneiras de tocar temas e temas distintos na poesía, pero hai uns temas na poesía que veñen ligadas a ela de moito tempo atrás. Son temas relacionados coas vivencias, coas emocións, coas inquedanzas, coas reflexións vitais, coas cousas que nos preocupan as persoas desde o noso interior, en moitos casos cos nosos medos. Co amor, cos sentimentos. Lembrades que cando ao principio do curso falábamos do que era a literatura, falamos do que eran as cancións, relacionándoas coa poesía. E unhas das que nos saíron foron as cancións de amor, pero tamén as de desamor, as de tristeza, as de pena. A poesía intimista lévanos por ese camiño. Lévanos polo camiño moitas veces da soidade e outras da alegría, algunhas veces das incertezas e outras do amor, das angustias, dos medos. Esa é a poesía que expresa sentimentos interiores e por iso está tan relacionada coas cancións, porque estes temas vos sabedes que, aínda que sexan dun xénero ou de outro, están moi dentro das cancións. En canto ás características da poesía intimista, temos que prevalece en moitos casos nela a primeira persoa gramatical. Por qué? Porque a voz poética fala do eu. Digo o que me pasa. Digo porque sufro, digo porque estou feliz. Conto cousas miñas coa poesía. Entón, e para que non se nos esqueza, en canto aos temas, moitas veces saen as lembranzas de infancia. Por qué? Porque vos agora ainda non o notades, pero cando as persoas se fan maiores, moitas veces teñen moitísimas saudades do tempo que estades vivindo. Así que valorádeo. Falásenos sempre desde unha visión persoal, sí? E prima a subxectividade. Quen se lembra agora do que era a descripción subxectiva e a descripción obxectiva? Sí? A descripción obxectiva era aquela na que a persoa que narra, a persoa que describe neste caso, poñía valoracións propias sobre o obxecto, a persoa ou a situación descrita. E a narración obxectiva era a que non tiña valoracións particulares e se centraba en datos, moitas veces medibles. Pois a poesía intimista é subxectiva porque o eu poético, o que nos vai contando o poema, nos di o que pensa el, o que sinte el, as súas ideas, as súas lembranzas, as súas emocións. Nesta poesía teñen moita máis importancia os recursos literarios que na poesía social. Por qué? Porque normalmente unha poesía que chamemos intimista, unha poesía que nos fala de sensacións, de medos propios, das nosas alegrías, das nosas incertezas, das nosas dúbidas, non ten ese obxectivo de concienciar a sociedade. Entón non ten que ser tan simple e encontraremos nela máis comparacións, encontraremos nela máis metáforas, máis repeticións, máis musicalidade incluso. Aquí a forma é bastante máis importante que na poesía social, onde primaba, sobre todo, o mensaxe. Entón, deixádeme pasar a páxina un segundiño, porque creo que quedei sen o poema localizado. Vimos agora e colocámoslo en pantalla. Aquí estamos. Non sei se temos o poema por aquí, pero se non o temos, hai que colocalo. Eu sí que o teño aquí e podemos comezar a lelo, vale? Imos aló. A miña avoa morreu, levou con ela o corazón da figueira e a súa sombra de estío. As hamacas no verán era unha terra fresca, onde os coleópteros trazaban microclimas arredor de nós. Pero xa non. E aínda que seguimos tendo un galo portugués que muda de cor cando chove, ela non vai volver. Ela non vai volver a amasar roscas na mesa da cociña. Ela non vai volver pasear os seus ollos de galaxia a través dos vestidos novos. A miña avoa morreu, igual que as sereas de cola prateada, co dominio dun mar alternativo
e cantando unha vez cada lustro para non quedar afónica, para non quedar afónica, para non quedar afónica. Fixadesvos, danse moitas das características das que estábamos a falar. Hai primeira persoa. É verdade que hai terceira, porque nos está dicindo que a súa avoa morreu. E iso é un feito. Pero despois fálanos da sensación que causa na primeira persoa, no eu, naquela persoa que nos fala, pero tamén nun nós, que supoñemos que fai referencia á súa familia. Así di, seguimos, que é primeira persoa de plural, arredor de nós, que é primeira persoa de plural, e aparece o posesivo miña, a miña avoa, o posesivo de primeira persoa. En canto aos temas, como vedes, fálasenos dunha dor íntima, a morte da avoa que xera tristeza. Fixadesvos que nos poemas de poesía social falábasenos dunha dor dun terceiro, dunha dor que sofre o pobo, que sofre un pobo, que sofren outras persoas, para que o conxunto das persoas nos demos conta da importancia que ten ese acontecemento e que a importancia que ten a injustiza dentro da nosa sociedade. A importancia que ten coñecer a injustiza, coñecer os datos para facer unha sociedade mellor. Neste caso, a morte da avoa fálanos dunha tristeza en primeira persoa, da tristeza que eu sinto. E se vos fixades, hai outro dos temas que normalmente son recorrentes, que é o da infancia perdida. Vedes que, cando morre a avoa, o eu vai vendo que a súa infancia se acaba e lembra aquelas cousiñas pequenas da súa infancia que o facían feliz, ese amasar roscas, ver a súa avoa amasar roscas, ver como o galo portugués mudaba de cor cando chovía, e ainda que o sigue facendo xa non é o mesmo, porque súa avoa non está, e el ou ela xa non é pequeno, bota de menos a infancia. Fala das hamacas, fala dos veráns, fálanos daquelas cousiñas pequenas que o facían ou que a facían feliz a persoa a que lle morreu a avoa. E como vedes, hai subxetividade, porque nos fala dos sentimentos propios, fálanos da propia dor, contanos unha historia, e está relacionada coa descripción obxectiva, porque opina. Está dicindo antes o mundo era así e gustábame, e agora o mundo xa non é así, e xa non me gusta tanto porque a miña avoa non está. Fálanos da dor, fundamentalmente fálanos da dor este poema, por iso é poesía intimista, e ten recursos literarios. Vedes que nos repite varias veces, ela non vai volver, ela non vai volver, ela non vai volver pasear os seus ollos de galaxia. Con esa repetición, se vos fixades, intensifica. Que é intensificar? Facer máis forte un sentimento. Pensade en que se a vos alguén vos di «Queres vir comigo ao parque?» E vos respondedes «Non». Hai unha certa intensidade. Pero se alguén vos di «Queres vir comigo ao parque?» E vos decides «Non, non e non». Cal das respostas é máis intensa? A que ten os tres nós? Pois aquí temos esas 3 veces que se nos está dicindo a miña avoa morreu, a miña avoa morreu, a miña avoa morreu. Iso, esa repetición, é un recurso literario moito máis presente neste tipo de poemas que na poesía social. Fálasenos, ademais de que as hamacas son terra fresca, é dicir, asocia as hamacas á terra, a algo propio e fresca, porque é boa. Aquelas hamacas eran un lugar bo onde estar. E hai máis metáforas, porque nos di que a avoa ten ollos de galaxia. Está nos dicindo que son uns ollos bonitos, grandes, dos que se poden aprender cousas. Pero non son só estes recursos literarios os que hai. Hai máis repeticións, porque nos di a miña avoa morreu cando comeza o poema, pero tamén nos lo di no inicio da última estrofa. Tamén intensifica, tamén fala da dor para facela máis intensa. Non lembro se iso xa o dixemos, pero se xa o dixemos, reforzámolo. E despois tamén nos di que lembra cando a avoa
cantaba unha vez cada lustro. É dicir, posiblemente a súa avoa non sempre estivera contenta, pero cantaba e facía feliz. E vai nos dicindo, cantaba unha vez cada lustro para non quedar afónica, para non quedar afónica, para non quedar afónica. Por que credes que vou incrementando a voz? Fixadesvos no poema, que neses tres para non quedar afónica, primeiro hai un tipo de letra máis pequeniño, despois un máis grande e despois outro máis grande. Aquí, a repetición que intensifica as sensacións, que fai as sensacións máis intensas, máis duras, vese reforzada con que a letra vai crecendo e parece que esa repetición nos leva así a un berro de tristeza e a un berro de dor. A dor pola morte da avoa. E máis ou menos quedamos por aquí. Analizamos o que era a poesía social, analizamos o que era a poesía intimista, vimos 2 exemplos e quedamos con este primeiro vídeo. Espero telo feito máis ou menos ben e que vos resulte agradable e que desta maneira podamos seguir coas clases de lingua e literatura galega nestes tempos de coronavirus. Prométovos que vos sei facer traballar un pouquiño, si? Hoxe, lin eu, correxín, sin saber se o tedes, pero hai buscar a maneira de mandarvos algún pequeno exercicio. Ademais, non todo vai ser ler, pasear pola casa, ver a tele, xogar Fortnite. Temos que seguir traballando, que a vida ten que seguir sendo normal. E, sobre todo, lembrade, o máis importante para vós, para as familias, para todos, o hashtag eu fico na casa. Vale? Veña, ireivos mandando algunha cousiña máis e un abrazo grande que anda que fagade ruido botovos de menos. Chao.